e o fútbol sala empecé o ano pasado en novembro. E por qué? Por que un se di, quero ser árbitro de fútbol sala? Pois mira, realmente a miña opción era ser árbitro de campo, principios, pero a verdade é que despois, pensando en Galicia, polo frío, pola chuvia, un pouco por todo, a verdade, dixen, bueno, mellor fútbol sala, que está máis tapadiño, tal, e a verdade é que ao principio empecé, pois, como por todos, por cartos, e despois foi máis unha afición, algo que xa me está encantando e que cada vez disfruto máis. É a tua primeira experiencia, me dicías, Sí. un partido nunha liga inclusiva que organiza CEAFES coa Real Federación Galega de Fútbol. Exacto, sí, Que supón para ti? Cando che din, oye, que tens que vir pitar isto, que pensas? A verdade é que non teño un pensamento claro, por así decirlo. Eu chegame a designación, é un partido para min como pode ser outro. Si que é verdade que no tempo varía, é un sénior e, bueno, chamárome para decir que é unha liga inclusiva, entonces para min é implicar a todos os xogadores por igual e poder ter unha equidade para todos, tanto polo seu género, pola súa orientación, pola súa capacidade, non teño ningún inconveniente, verdad? Faiche especial ilusión? Sí, a verdade é que cando me dixeron, eu dixen, pois a verdade é que tamén quería sumalo na miña lista, porque ao final arbitro pequenos, arbitro maiores, arbitro unha categoría, outra, e ao final unha liga inclusiva tamén, pois apuntala na miña lista está moi ben, a verdade. Levo sendo adestradora dende que teño máis ou menos 18 anos, teño agora 26, con categorías base, algunha categoría a nivel galego, pero de nenas, máis en a categoría a nivel galego. Nada, con eles entrenando este o primeiro ano, estou moi contenta, a verdad. Nunca había tido esta experiencia, gústame un montón. Entrenamos todos os luns, unha horiña e cuarto, dende o primeiro día acolleronme como se fora unha máis, fanme un montón de caso, aprendemos un montón, tanto eles de min como eu de eles. É moi gratificante, eles son moi agradecidos todo o rato e que chea, o sea, o corazón o teño cheo. Pues aquí nada más y nada menos que la friolera de alrededor de 25 años. Yo en la empresa, aquí en esta entidad, llevo 30. Estoy próximo a jubilarme e incluso así me gustaría seguir entrenando este equipo porque es algo pasional por parte de los chicos. Estamos muy contentos, hay una simbiosis entre ellos y el entrenador. Y bueno, estamos muy contentos de participar en este tipo de competiciones y la verdad es que es una auténtica alegría que ellos vean con normalidad el salir de casa, viajar, comer juntos y se animan entre ellos, hacen compañerismo, bueno, en fin, pregúntame lo que tú desees. Pregunto, pese a llevar tantos años, seguramente no dejen de sorprenderte año tras año, ¿no? No, la verdad es que no. Y además yo no soy un entrenador al uso, porque yo aprendí con ellos. Y ellos conmigo no aprenden mucho, pero sí que entre todos tenemos un orden y entre nosotros sí que aprendemos a cómo lo tenemos que hacer y a explotar nuestras posibilidades, ¿no? Y además de eso, hacer amistad con el resto de los equipos, que es muy importante. Nos conocemos prácticamente todos en la liga y no somos extraños. Incluso a veces cuando vamos a la final de Santiago animamos a todo el mundo porque son tan amigos unos como otros, que es algo realmente importante para nosotros. Bueno, supón dar visibilidade ao deporte e ás persoas que teñen problemas de saúde mental e normalizar e que se vexa a cara positiva da enfermidade, xa que a realidade é que todo o que sai en prensa moitas veces é moi negativo e aquí vese que todo o contrario, unha cara máis positiva, máis normalizada, integrados, dáselle unha visión máis positiva. Vos notades que para eles falles especial ilusión todos os anos, non?
Sí, de feito preguntan cando vai empezar a Liga, para eles é un gran incentivo estar federados e empezar a facer deporte, melloran moito a súa condición física, en verán notase moito de cando veñen de non facer nada, a volver a empezar, incluso notase moito agora que xa non empezan como antes, que antes viñan pois mal físicamente, agora como queren empezar a Liga, veñen moito mellor, veñen en mellor estado físico, están moi ilusionados coa Liga. Unha das cousas que facemos é que intenten coñecer o resto dos compañeros dos equipos. Facemos partidos e un campeonato final donde xogan todos os equipos xuntos para que incentivar esa parte de que se coñezan. Tamén unha forma de integrar e que normalicen tamén e que teñan unha ilusión por facer deporte e encontrarse a xente que coñece. Evidentemente, tanto para a Fundación do Fútbol Galego como a Real Federación Galega de Fútbol, este é un proxecto moi importante que empezamos alá polo 2018 e que, excepto no ano da pandemia, paralizouse, pero a verdade é que é unha gran iniciativa social e, sobre todo, en plena sintonía con esta asociación FEAFES que desde sempre, non solamente con este proxecto, sino tamén con novos proxectos que temos en mente de cara ao futuro, pois a verdade é que moi contentos de poder contribuir desde a Fundación e desde a Real Federación Galega de Fútbol con este proxecto ilusionante, un proxecto que fai feliz a moitas persoas, a moitas familias e, sobre todo, que ven dar a FEAFES Galicia tamén unha actividade máis das moitas que eles desenrolan durante todo o ano. Eu penso que esta actividade, como outras deportivas que eles fan nos seus propios centros, é moi importante. En esta en particular, pois é un deporte, neste caso o fútbol sala, que é moi participativo, donde eles se encontran moi a gusto e tamén quero destacar a labor dos adestradores e as adestradoras, porque de alguna forma a pasión, o cariño e a ledicia con que fan todo isto é algo que temos que destacar. Por iso o proxecto é un proxecto de dúas entidades, pero tamén desa xente externa como son os colaboradores. Zulema, neste caso representando a esta área deportiva de FEAFES Galicia, e todos os adestradores dos diferentes entidades que colaboran neste proxecto tan social, tan fermoso e que de alguna forma sempre a Federación Galega de Fútbol e a Fundación queremos estar aí.